Non me digan que é algo lindo que lles presentamos esta noite. Moxenas Musical Galego. Aí están recollidos, Sandra e Claudio. É toda unha proposta de unha asociación, de unha federación de asociacións veciñais 33, en Vigo. Aí está o máis selecto, o máis granado, musicalmente falando, desas 33 asociacións. Compoñen este Moxenas Musical Galego. Moi lindo, moi lindo.